Isto é Cecebre, o escenario natural do bosque animado do que nos falou Wenceslao Fernández Flórez, un dos galegos con máis relatos levados ao cine. En este programa falaremos con algúns dos galegos que máis premios Goya teñen. Estou empatado con Luis Tosar. Sí. Bueno, no, agora Alberto Vázquez, que levou 2 de curtametraxe e un de largometraxe tamén en animación, o sea, somos 3. Que persoalmente temos os Goya, despois claro, Vaca sí que ten moitos máis, lóxicamente. Pero bueno, é sorprendente, a verdade, non? É sorprendente porque o meu traballo non está pensado dunha maneira estrictamente comercial, non? É dicir, é un traballo que non é para os grandes públicos, non? Para empezar, é animación para adultos. Ao final, a ver, sin quitarlle mérito, lóxicamente, os Goya e polos traballos dos compañeros e tal, pero claro, en animación non hai tantas películas, non, para competir, entonces tes que ter moi mala sorte para coincidir con outra boa película que teña así tirón mediático e tal, non? Ao final, cantas se fan? 4 ou 5 anos, como moito, ano que máis se fai, hai anos que non hai nin 3. Si algún realmente mérito ten foi o do guión por engurras, ese sí, porque claro, un guión xa compites con categorías, en fin, bueno, de feito, engurras que estábamos nominados o mellor guión adaptado, competíamos con Pedro Almodóvar, Iciar Bollaín, Benito Zambrano, ese sí que foi, bueno, sorprendente, incluso para nós. Este mundo máxico de Cecebre se cadra pode explicarnos os motivos polos que alguén que comeza como director artístico pásase a escribir e a dirixir. A min tamén o que me apetecía tamén era dirixir, realmente. Pero sí, entrei polo departamento de arte e ademais é un oficio duro, tamén. Sobre todo cando estás empezando, porque non só é diseñar, senón que tamén tens moito traballo de físico, por así decir, ¿no? Cargar moitos mobles de un sitio para outro e cosas por estilo. La experiencia previa que tenía es que yo soy de niño admirador de Ray Harryhausen, siempre fui admirador de Ray Harryhausen y siempre pues me encantó pues la técnica de animación stop motion. Para quien no lo sepa, pues consiste en la animación de figuritas a distintas escalas con un movimiento infinitesimal entre fotograma e fotograma. Evidentemente, se che gusta o cómic ou che gusta o debuxo, tamén che gusta a animación, porque, bueno, é o seguinte paso, non? Digamos que a animación un pouco é unha mistura entre as miñas dúas grandes paixóns. Está, por un lado, o cómic e, por outro, o cine. Penso que no medio está a animación, non? Pois empecé a escribir. Eu nin sequera tiña ido por letras, pero empecé a escribir para intentar facer curtas e, bueno, eu non escribira nunca nada. O único guión profesional de cine que tivera nas miñas mans fora o de Tirano Banderas, que por outro lado era de Rafael Azcona, non? Que non está mal. Tamén levou o Goya en esa película, o de mellor guión adaptado por Tirano Banderas. Cada unha destas persoas foron pioneiros, unha e outra vez. Sí, bueno, había algunas referencias, sí, o sea, lo que pasa es que no tuvieron una continuidad después como nosotros. Nosotros enganchamos y ya seguimos, ¿no? Pero antes que nosotros estaba Josca Arias, por ejemplo, que hizo un corto que se llamaba Lumi. Al tiempo que nosotros empezábamos, Manu Mayo hizo, ¿cómo era? O Espello. Y que son obras que estaban muy bien. O después produjeron Nude, que era otro cortometraje que también tenía muy buena pinta. En fin, que en ese momento estábamos empezando unos cuantos. Lo que pasa es que, claro, lo difícil en esto es mantenerse. O sea, y claro, nosotros pues eso, encontramos el camino de la lengua animada, empezamos a hacer publicidad, hicimos la cabecera del Guiñol de Canal Plus, nos fuimos especializando y concretando mucho en animación con plastilina y tal. Y pues esa cabezonería pues nos llevó hasta aquí ahora. O caso é que, bueno, descubrín que me gustaba escribir. Entón empecé a formarme, un pouco de forma autodidacta, pero indo a cursos, había un seminario aquí que organizaba o CEGAI que era Cero en Conducta. Recordo que o primeiro ano que eu me apuntei estaba Juan Antonio Porto, que era un guionista daqui da Coruña, que escribira pois Beltenebros ou El crimen de Cuenca, este tipo de guiós.
Eu me apuntei a ese guión, fun tamén con Chávarri, que veu máis tarde para facer cursos de dirección, bueno. Realmente sí aprendimos en base de encontrarnos problemas y buscar soluciones. No tuvimos una formación dentro del mundo del stop motion como pueden tener ahora, por ejemplo, en la Escuela de Imagen y Sonido. O sea que bueno, nos tuvimos que inventar nuestra propia formación, ¿no? Teníamos formación audiovisual, pero dentro de animar con plastilina pues no había muchas referencias, y más en aquel momento que prácticamente estaba empezando internet, ¿no? O sea, que encontrar algo era moi difícil. E aí foi cando conocín pois, a xente de DIGRA, que naquela época DIGRA era o acrónimo de Diseño de Servicios Gráficos, era realmente, e facían o que naquela época chamábamos multimedia, que eran cousas en CD-ROM, tamén para empresas, institucións, e tiñan unha especie de departamento propio que facía pois, producións propias, pero tamén pensando en videoxogos, bueno, o que hoxe serían videoxogos, porque os videoxogos en sí non existían tampouco naquela época. E me propuxeron facer tamén un guión para un interactivo, e tamén dixen que sí, sin tener nin idea, nin sabía que era un interactivo. Pero bueno, vas probando, vas vendo outras cousas e te lanzas, e fixéramos un xogo que se chamaba Bicho, que o fixemos con unhas herramentas, era xa un principio de animación 3D, no? E xusto nesa época, estamos falando do ano 95, xusto nesa época estreouse Toy Story, que foi a primeira película feita íntegramente en 3D en ordenador, no? E foi cando Manolo Gómez, que hai que decir que era un visionario en este sentido, en este tipo de cousas, pois pensou en que nós tamén podíamos ser quen, despois de facer un minuto de animación en 3D, pois facer unha longa metraxe como Toy Story. DIGRA, la labor de DIGRA un día tendrá que ser reconocida porque la de profesionales en distintos ámbitos, ¿no? Desde el guión hasta otros muchos, ¿no? que salieron de DIGRA, ¿no? Fue un logro absolutamente extraordinario, como es cuando consiguieron hacer el bosque animado, ¿no? Desde un piso, ¿no? de los Castros, ¿no? y que todo esto pues, tuviese trascendencia y se viese, y la gente pagase por verlo en el cine, ¿no? Fuera de España, ¿no? Costou 5 largos anos, pero efectivamente estábamos aprendendo, estábamos desenvolvendo tamén o que despois, claro, a segunda xa costou 3, non? Porque había moitas cousas que se aproveitaron, lóxicamente, da primeira, toda esa infraestructura que se montou para poder arrancar a primeira película, pois serviu para, estábamos montando de alguna forma industria, ¿no? Por así decir. Ese primer guión que a mí me parecía en aquel momento fantástico, despois de leelo ao cabo dos anos xa non me pareceu tan fantástico. E como eu aínda tamén me estaba formando de algún xeito como guionista, o que sucedeu foi que mentras empezaban a diseñar personaxes, fondos e todo isto, que foi un proceso bastante longo, eu facía reescrituras desto, e se non recordo mal foron 22 reescrituras. Entón, pois, bueno, costou o seu, e inicialmente eu tamén iba a ser solamente o guionista, o que pasa que, chegado un momento, pois, casi empezaran a película sin director, por así decirlo. Bueno, como eu teña esa experiencia das curtametraxes e tal, foi o propio Manolo Gómez que decía que estaba buscando un director que non encontraba, e que o que el creía que os que teñamos a idea máis clara do tipo da película éramos ele máis eu lle dixen, pois dirixe a ti, eu te boto unha man. El me propuxo que a codirixíramos os dous. Hai moitas casualidades nesta historia que nace nas brétemas de Cecebre. Unha delas é a da distribución, aínda que se cadra as casualidades non existen. Veu efectivamente polo estudio, veu o que estábamos a facer, e o que nos dixo foi, bueno, cando teñades a película rematada, só os pido unha cousa, que o primeiro que lle ofrezades sexa a min.
E así foi. Un par de anos máis tarde a película se acabou, ya enseñamos a Buenavista e dixeron que querían distribuir eles. Nos deu un par de moi bons consellos. Na nosa inexperiencia queríamos facer unha película, lóxicamente, para todos os públicos, que para todos os públicos é, pero que fora para todos os públicos obxectivamente, non? O sea, queríamos meter público adulto tamén, que eso conseguiron, despois es Rec, películas así, pero naquela época non era así, as películas eran para nenos e os pais iban cando eran nenos moi pequenos, non? E el nos deu ese consello, que baixáramos a idade do público obxectivo e fixéramos unha película casi preadolescente ou incluso menos, entre 6 e 8 anos, porque non se facían moitas películas para esa idade, e que posiblemente, se intentábamos subir o nivel de idade, íbamos a ter estes competidores, pois Pixar, DreamWorks, a propia Disney, e que non podíamos competir con eles. Entonces, lle fixemos caso e fixemos unha película moi infantil, por así decirlo, non? E realmente esa baixa de idade foi o que nos permitiu que a película finalmente fora tamén un éxito en taquilla, porque coincidimos con Shrek, 15 días antes estreouse Shrek, eu fui a vela, me deprimín, claro, dixen, onde vamos nós con isto? Pero Shrek era un público moito máis adulto, ainda que os nenos podían vela, lóxicamente, pero xa gustaba aos máis maiores, e a nosa, pois, gustaba aos rapaciños pequenos, porque era unha película máis enfocada a esa idade. Foi un éxito absoluto. Aquel ano foi a segunda película en DVD de maior recaudación. Foi unha revolución, no sentido de que sí foi a primeira película en 3D estreada en salas, íntegramente feita por ordenador. O que Toy Story foi para o mundo, a primeira do mundo, pois a nosa foi a primeira en Europa. Eso foi o que nos permitiu, pois, xa seguir ca seguinte, que era que falabas do Soño da noite de San Xoán. A animación, xa sexa tradicional en 3D ou stop motion, ten algo que a fai atractiva a todas as idades. É unha maneira distinta de contar historias. Isto vai encantar. Todos hemos jugado con plastilina cuando éramos pequeños. Entonces eso hace que cuando tú ves en la pantalla pues un personaje hecho de plastilina, pues flipes, ¿no? Porque tú has jugado con eso, ¿no? Y sabes cómo huele, sabes qué tacto tiene. Entonces ver que eso se mueve y que tiene vida, pues es algo muy, muy especial. A animación ten a súa propia maneira de narrar. Podes utilizar metáforas visuais, podes ir a onde ti queiras, podes ir ao interior dunha cabeza, podes ir á mente dun animal, podes ir ao espacio, é todo nun segundo, sabes? Porque é todo maxia. Para min é completa liberdade. La stop motion transmite una sensación orgánica que es imposible con la animación digital, ¿no? La animación digital es una imagen totalmente aséptica, clínica, ¿no? O sea, carece esas impurezas, ¿no?, que me gustan, ¿no?, de la animación en stop motion, pues son imposibles con animación digital. Ojo que también ocurre lo mismo con el cine rodado con película, pues es que a mí la imagen digital no me gusta, ¿no?, porque da una imagen totalmente limpia, ¿no? A mí me gusta pues ver el grano de las distintas emulsiones, de repente ver un puntito de una impureza. Me interesa a animación como un medio artístico libre, porque a animación é o que ten, que é un medio, é cine, pero é un cine coa súa propia linguaxe. É un medio completamente libre, moi libre, para poder contar as historias de outras maneiras, non? E a mí o que me interesa, a liberdade que hai e a creatividade e o artístico, a verdade. Unha película ten sempre un paso previo que é o storyboard, basicamente un cómic. Pasar de cómic a película daquela debería ser doado. Parece que é o mesmo, pero non é o mesmo. Non é o mesmo porque o cómic ten a súa propia linguaxe, non? Igual que a animación, non? Entón, por exemplo, nun cómic
o recurso narrativo ou estilístico máis importante é a elipse. É dicir, entre viñeta e viñeta pode pasar o tempo que ti queiras, pode pasar un ano, pode pasar un segundo ou unha vida, non? É dicir, porque o lector pode mirar a viñeta anterior todo o tempo que queira, non? É diferente. En cambio, en animación, esas cousas non as podes facer porque perdes despistas o espectador, non? Por exemplo, en animación, co storyboard, tes que ser moito máis metódico, non pode haber saltos de eixe, non pode haber problemas técnicos, tes que definir perfectamente todo o movimento de cámara. Por exemplo, unha cousa que eu aprendín, no cómic ti utilizas a cámara como queiras, pero en animación a utilizas dunha forma parecida ao cine de ficción, quero dicir. Entón, por exemplo, tes que marcar todo iso, é moito máis metódico, sabes? Un storyboard, por exemplo, de Psiconautas, equivale a 3 cómics ou 4. Daquelas bellas iniciativas seguen xurdindo ideas e proxectos. No 2009 lle deron a Paco Roca o Premio Nacional de Cómic por Arrugas. E nada máis enterarse de que levara ese premio, foi a non sei a donde, comprou un cómic, leuno e xa lle encantou, no? E o día seguinte xa me estaba chamando, que xa nos conocíamos das películas estas anteriores, do Bosque do Soño, e me dixo, oi, encontrei un cómic que me gustaría adaptar ao cine, chomando a ver a ver que opinas. Eu leino do tirón, que vamos a ler en nada, en menos dunha hora, e claro, me parece unha historia fantástica. E incluso recordo que lle dixen, non solamente unha película de animación, se pode facer unha película, o sea, con actores, si queres, porque isto, sí, pero me dixo el, e o tempo lle deu a razón, pero en animación vai a ser única. Esta singularidade das películas de debuxos é algo moi a ter en conta, pero detrás hai moitísimo traballo. O Bosque Animado e o Soño foron seguidas, e ademais ao ser en 3D levaron moito tempo, unha delas era a primeira, levou máis, foron 10 anos ao final. Eu acabei agotado, porque era un traballo, non é un traballo, en fin, como de campo. Home, algo ao campo saímos. Eu recordo que si visitamos, viñemos aquí a Fraga de Cecebre unha vez, se nos quedou pequena e acabamos indo moito de excursións a Fraga do Eume. Ali facíamos moitas excursións a Fraga do Eume, pero claro, ao principio no desenvolvemento, despois pasamos 4 anos encerrados nun estudio, hacinados casi nun estudio que era un piso de un edificio modernista da Coruña, donde nos metían aí a 50 personas todos apiñados, cando se podía fumar, ademais, non sei, aquilo era terrible, terrible. Eu sempre estou aprendendo, é dicir, non porque os tempos cambian e os softwares de hai 10 anos non son iguais que os de agora, non? É dicir, por exemplo, non? Pero eu tiven que aprender sempre en todo, é dicir, cando fixen a miña primeira curta, non sabía dirixir unha curta, non sabía, era a primeira vez que facía algo, entón encontreime con moitas dificultades, non? Pero tiven que aprendelas, non? Cando fixen a miña segunda, o mesmo, con outras diferentes, non? A terceira tamén, coa peli, moitas máis dificultades, non? Porque estamos falando de dunha longametraxe de 75 minutos, onde todas as dificultades se multiplican por 10. E bueno, e logo tamén todas estas cousas de distribución, de festivais, que aínda que non as levo eu, sí que teño que coñecer o mundo onde me movo, non? El problema de la animación en stop motion es que, o sea, con mi tauromaquia, Pablo en el laberinto, escrita y dirigida por ese gran genio que es Juan Pablo Echeverri, ¿no? Y con un animador como Sam, que también luego destacaría en el mundo de la dirección, ¿no? Que a Sam, aquí por ejemplo hemos hecho con él Vicenta, o hemos hecho de Werepig, ¿no? Y otros varios cortometrajes, ¿no? Que ganaron muchos premios en el mundo. El problema de la animación en stop motion es que para hacerla bien, ¿no?
con multitud de decorados, como era lo que teníamos aquí. Necesitas un plató como tengo yo aquí de 200 metros cuadrados y hay que llenarlo todo pues con figuritas que previamente hay que hacer, ¿no? Entonces todo eso pues conlleva una mano de obra tremenda, porque claro, en digital, oye, se crea 2 tíos en una habitación, pero ahí no, aquí hay que tener desde una señora que te cosa los trajes, a un carpintero, o sea, lleva una infraestructura tan enorme y el propio proceso de la animación es que es muy lento, ¿no? Es muy lento porque, claro, hay que mover foto a foto pues los personajes, ¿no? 24 veces cada segundo, ¿no? No es lento ni tedioso. Lo que pasa es que es muy laborioso. Y minucioso. Entonces, pero sí, claro, comparado con una película de ficción con personajes de carne y hueso, evidentemente nosotros somos muchísimo más lentos. hombre, porque los actores se mueven solos. Claro. Y nosotros tenemos que moverlos. Pero bueno, estamos en tiempos de producción, o sea, de siempre. O sea, Disney tarda 4 o 5 años en hacer un largometraje, Pixar también, Laika también, y nosotros lo mismo. O sea, nosotros incluso tardamos menos que ellos. Precisamente con Minotauromanquia nos llevamos una grandísima satisfacción. Estábamos en el Festival de Bradford, que organiza el equivalente a la Filmoteca Española en Inglaterra, ¿no? Y compitiendo contra una obra de Aardman, o sea, en su país, y con la técnica por la que ellos son mundialmente famosos y que tienen unos presupuestos grandiosos, porque a ellos sí que les apoya pues, las televisiones de allí, ¿no? El público, ganamos el trofeo del público, ¿no? Que es normalmente el más difícil de ganar, porque el público, siempre los que están allí, hombre, llaman a sus amigos para que les voten, ¿no? O sea, de la gente que está allí. Pues no, ganamos en el Festival de Bradford, venciendo a Aardman el trofeo del público. O sea que mal no lo debimos hacer, ¿no? Como todo medio para contar historias, temos que ser nós quen contemos as nosas propias historias. Porque contar historias é unha forma de crearnos. Tamén foi curioso como chegamos ao soño dunha noite de San Xoán, porque eu propuxen, despois de acabar o Bosque Animado, adaptar as crónicas do Sochantre de Álvaro Cunqueiro, que é un libro que a mí me encanta, pero era moi adulto, porque era unha procesión de mortos, además mortos de cada un era unha panda de criminais, todo. Era todo moi gracioso, pero era un pouco heavy, non? Digamos, para adaptar. Curiosamente, as crónicas do Sochantre a esta especie de santa compaña da Bretaña, da Revolución Francesa, a confunden con un grupo de cómicos italianos que van a unha vila a representar Piramuitisbe. Este Piramuitisbe está tamén no soño dunha noite de San Xoán, que a obra de Shakespeare, a obra de teatro de Shakespeare, que tamén hai unha serie de artesanos que representan esta mesma obra, que é Romeo e Julieta, por outro lado tamén. Entonces eu enlacei, precisamente por ese punto en común que teñen, a mí me desbotaron a idea de adaptar a obra de Cunqueiro, porque para público infantil pues non casaba moi ben. Entonces foi cando propuxen adaptar o soño dunha noite de San Xoán. Ao final non foi unha adaptación exactamente, pero bueno, hai algún mimbre todavía por aí que queda. A verdade é que o meu traballo, que é unha animación tradicional, que non ten nada que ver co 3D, non ten moita relación co que se fixo en Galicia antigamente, non? É dicir, aquí somos todos planetas un pouco individuais, non? Non hai unha escola tampouco, que ni en Galicia e en España moi poucas, as que hai son privadas. Entón, non é como en Francia, por exemplo, que en Francia teñen moitas escolas de animación moi prestixiosas, non? E públicas tamén. A remanencia, a visibilidade, a ductilidade da imaxe animada para quedar na memoria é unha ferramenta fundamental para contar historias e situarnos no mundo, ás veces en lugares insospeitados. Hombre, yo estoy seguro. O sea, estoy seguro 100%. Mira, una cosa que hicimos,
que era prevención infantil, prevención de accidentes infantiles en el hogar. Hicimos una serie, 2 temporadas, y lo llevó, yo no me acuerdo quién lo llevaron a Japón. En fin, que lo pusieron allí en una feria en Japón, y entonces eran un montón de micropiezas, pues había un gato que tenía accidentes y tal. Y entonces estaban la gente que iba con niños, dejaba a los niños en el set donde estaban proyectando la serie y se iban a ver los otros stands. Entonces, ¿qué pasó? Que los niños japoneses empezaron a decir ¿por qué? Porque en la serie Era reiterativo. Entonces, claro, falaban galego. Entonces, claro, cuando nos lo contaron, eso fue fue una feria en la que fue a Garico. Sí, entonces, claro, nos lo contaron, dice, es que ¿sabéis lo que habéis conseguido? Que los niños japoneses hablen gallego. Entonces, pues mira, pues ahí ya hemos conseguido algo. Entonces, se generó pues interés hacia Galicia. Entonces, cuando yo cuento una historia pues, de Chantada y con personajes que viven allí y tal, se genera interés hacia Galicia, se genera tránsito como mínimo intelectual y interés. Y hoy en día que estamos todos conectados, o sea, dicen, bueno, Chantada, ¿dónde está Chantada? Pues vamos a buscarlo. Y entonces, descubren que hay un camino de Santiago, y descubren muchísimas cosas de Galicia y el clima y la alimentación o sea, es que todo eso va a estar siempre que nosotros lo contemos que existe. Si nosotros dejamos de contar que existe, no va a generar interés. Y eso es una ruina para muchos sectores, muchos más que los de la cultura.